Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Binergy, unha combinación única de dúas materias activas con diferentes modos de acción. Un contacto multisitio e un sistémico que se distribúe rapidamente en toda a planta. Protección de longa duración contra o mildeu e actividade sobre black rot e escoriosis. Binergy é a defensa completa da vexetación en crecemento e racimos, con mellora visible do verdor. Binergy, un só producto que permite controlar varias enfermidades. Distribuido por Soaga. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei. Un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei. Garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Syngenta. Máis información na nosa web. A vendima chega ao seu ecuador na denominación de orixe Rías Baixas. O Consello Regulador dá por xeneralizada a recollida de uva, cando as súas 176 adegas inscritas levan xa colleitados máis de 31 millóns de kilos de uva. Os máis madrugadores iniciaron os primeiros traballos de viño base preescumosos e outras elaboracións o pasado 20 de agosto en Salvaterra do Miño, subzona do Condado do Tea. Un día máis tarde foi en Ribeira do Ulla. O 22 de agosto en Tomiño, no Rosal, para dar o paso despois o 23 de agosto no Salnés. Por unha cuestión de climatoloxía, as subzonas do sur de Galicia, as de Condado do Tea e o Rosal, volveron ser as máis madrugadoras. Ata a data, as adegas da denominación recolleron en variedades brancas 31.380.000 kilos. Logo darase paso ás tintas, cuxo ciclo vexetativo é máis longo, e das cales até o de agora se colleitaron 19.800 kilos. A vendima na de Rías Baixas caracterízase por realizarse a man na súa totalidade, polo que require de numerosa man de obra en momentos puntuais. Ademais, as normas de vendima tamén obrigan os viticultores para depositar as uvas en caixas de plástico alimentario de menos de 30 kilos, para preservar a calidade das mesmas ata a súa entrada na adega. Colleitar todas estas variedades autóctonas require dunha engranaxe ben engraxada. Baixo a batuta do Departamento Técnico do Consello Regulador traballan 25 auditores, cuxo labor é controlar a orixe e a calidade da uva que entra en adega esta campaña 2025. O director deste departamento, Agustín Lago, destaca a gran calidade da uva grazas a un agosto caloroso que permitiu, di, a súa óptima maduración, que se pode resumir nun bo estado hixiénico-sanitario. Lago asegura que o grau alcohólico e de acidez son correctos, cunha vendima que, explica, está a cumprir con todas as expectativas que xa se anunciaron. evidenciaron no informe de estimación da colleita 2025, presentado polo órgano de control e certificación. O ciclo vitícola na campaña 2025 estivo caracterizado por un inverno e unha primavera moi cálidos e húmidos, cun mes de xuño extremadamente cálido, o máis cálido dende que existen rexistros, e moi seco. Estas condicións excepcionais motivaron unha taxa de brotación do 90%, algo inferior á do ano pasado, aínda que o índice de fertilidade foi superior, con 2,3 acios por xema brotados. Nesta campaña, as diminucións de produción non son significativas, sendo o valor medio do 5,5% e atribuídas a diversas causas, como o corremento de flor, a presenza de pragas ou enfermidades e fenómenos climáticos adversos, como saraiva e vento. O caloroso mes de agosto axudou á maduración óptima e agora cabe esperar que o mes de setembro acompañe coa menor choiva posible, para así poder seguir a vendima de forma ordenada e tranquila. Recordemos que o ano pasado a denominación de orixe Rías Baixas vendimou máis de 42,1 millóns de kilos de uva. Están a ser días de pouca actividade nos viñedos de Rías Baixas. Estamos en plena vendima, pero a chuvia marca os traballos. A uva non está a entrar nas adegas por mor do mal tempo. É o caso de Mar de Frades, así que ante esta situación auguran unha campaña longa. Bueno, empezamos con muy buenas temperaturas y sin precipitaciones, pero ya la semana siguiente llegaron precipitaciones que se repitieron de nuevo esta semana. Eso nos está llevando a que sea una vendimia muy intermitente, con paradas debido a la lluvia, también debido a los días de descanso de los domingos, que no suelen ser días laborables de mucha cantidad de uva y entonces, pues, no queda otro remedio que caracterizarla como una vendimia muy larga, pero que la sacaremos adelante. E as chuvias destes días, como afectan nas uvas que aínda non se recolleron? Principalmente en Mar de Frades están a notar certo impacto nos valores de acidez e grau alcohólico. El grado de alcohol probable, pues pasamos de empezar con 13 y graduaciones más de 13 grados de alcohol a estar ya en 12,5, 12,8 y alguna partida que supere los 12 grados pero no alcance los 12,5. Mientras que la acidez, pues tenemos un poco de todo. Hemos tenido, pues, partidas con 8 gramos por litro en ácido tartárico, que es realmente muy bajo para un análisis de una uva, y hay otras partidas que llegan a 10, que de todas maneras no podemos decir que sea una añada extremadamente ácida. También se está desequilibrando y está entrando con mucha agua. No porque la uva entre mojada, que por supuesto los días de lluvia nosotros paramos la vendimia y no tenemos recolección, pero sí por todo lo que absorbe el propio racimo a través de las raíces y todas las precipitaciones que han caído estos días. Así as cousas, a estas alturas é moi pouca a uva que queda por recoller e dende a adega matizan que está a manter o bo estado sanitario. La variedad albariño es una variedad resistente a la botritis, por lo cual está resistiendo bien y no, el estado sanitario continúa siendo bueno, pero ahora mismo ya vamos con el miedo de que puedan aparecer alguna partida que esté un poco afectada. Pero sí que confirmamos que a día de hoy toda la uva que está entrando está muy sana y ya queda muy poquito por recepcionar, así que yo espero que no vaya a afectar, que el estado sanitario siga siendo óptimo. En canto ás outras variedades coas que traballa Mar de Frades, como a loureira, a godello ou a caíño branca, xa foron vendimadas para evitar que estas precipitacións afectaran a súa calidade. En otras variedades, pues en nuestro caso ya las hemos vendimiado, un poco también debido al miedo del estado sanitario, al miedo de que son variedades más sensibles a la podredumbre, y entonces eso nos ha llevado a que haya recolectarlas en un punto de madurez bueno, porque superan los 12 grados y medio, pero que de no haber tenido estas lluvias, pues quizás son variedades que hubiesen aguantado mucho más en el campo. Aquí en Mar de Frades a vendima comezou o pasado 25 de agosto, unha das campañas máis adiantadas que lembran. Arrancaron a moi bo ritmo, con boas temperaturas e maduración perfecta. La verdad es que de forma excelente. Empezamos el 25 de agosto con unas muy buenas temperaturas, una maduración perfecta y una recolección pues muy equilibrada, sobre todo porque también hay kilos de uva en el campo y entonces la recepción que se iba haciendo en bodega pues iba siendo escalonada y con un muy buen rendimiento. Un adianto que viu dado polas condicións meteorolóxicas que se deron durante todo o verán, cun tempo seco e caloroso que favoreceu a maduración, deixando unha uva moi equilibrada. Sí, se adelantó pues debido al verano caluroso que hemos tenido, con muy escasas lluvias. A partir de junio pues no tuvimos apenas ninguna precipitación y eso hizo que la maduración pues fuese muy rápido, sobre todo en algunas parcelas concretas. Y nos sorprendió a todos, pero el 25 de agosto pues empezábamos la vendimia y con una calidad excelente, un equilibrio entre la graduación alcohólica, acideces bajas para el momento en que nos encontrábamos y, bueno, pues son mostos que ya han fermentado y que podemos ver que vamos a tener muy buenos vinos. E aínda que é cedo para dicilo, aquí tamén creen que esta será unha moi boa anada, aínda que sen atreverse polo de momento a cualificala de excelente como a de 2024, á espera de fermentar todos os mostos e catar todos os viños. La cosecha 2024 ha sido realmente excelente y en esta tenemos que fermentar todos los mostos, catar todos los vinos y después decidiremos cuál es la categoría que va a tener esta añada. Es muy pronto todavía para decirlo. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Bouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. A vendima é unha época transcendental en calquera adega, con moito traballo en movimento, e por iso que poder gozar en vivo e en directo da recolección da uva xera gran interese no amante do viño. Non moitas adegas abren as súas portas a visitas, pero a Ruta do Viño Rías Baixas organiza dende hai anos diferentes actividades sobre este momento. Pues llevamos ya 3 o 4 años haciéndolo. Bueno, entendíamos que había una cierta demanda, cada vez recibíamos más llamadas y más mails a nuestra sede, ¿no?, preguntándonos por actividades, por experiencias en torno a la vendimia, y entendíamos que era el momento de que desde la ruta, bueno, pues sacásemos y liderásemos actividades en este momento tan importante. De feito, xa están a venda as entradas dunha nova edición de buses de vendima que percorrerán as subzonas do Condado do Tea e do Rosal o sábado 13 de setembro. Y desde la ruta no podíamos dejar de realizar alguna actividad en torno a este momento estrella y sacaremos este próximo sábado dos autobuses al Condado y el Rosal con la idea de que la gente viva en primera persona una vendimia en Rías Baixas. As entradas xa se poden comprar en ataquilla.com por un prezo de 29 euros por persoa. Para iso, a ruta conta co apoio da Deputación de Pontevedra e Turismo Rías Baixas para pór ao dispor do amante do viño un total de 40 prazas de bus, 20 para cada unha das adegas. Os buses teñen saída a partir das 9:30 da mañá e chegada como moi tarde ás 3 da tarde de Pontevedra e Vigo. Yo creo que la experiencia es muy completa. Van en un minibús, con lo cual es un viaje muy agradable, ¿no? No con mucha gente, y van siempre acompañados por una guía turística que ya durante el itinerario hasta la llegada a la bodega le va explicando un poco nuestro territorio, en qué consiste la vendimia. Llegarán a la bodega, unos irán a la zona del Rosal y otros a la zona del Condado, y la idea es llegar allí y vendimiar, ¿no? Convertirse en primera persona en vendimiadores, poder ver esas maravillosas uvas que tenemos en Rías Baixas, ver las diferentes peculiaridades que tienen todas las variedades que están dentro de nuestra denominación y luego pasar a conocer todo el proceso de elaboración y, si el tiempo lo permite y las condiciones también, poder ver y disfrutar en primera persona esa entrada de la uva, ¿no? Ver esa bodega en pleno funcionamiento con una posterior cata de vinos y algún aperitivo que le proponga la bodega. Percorrer a subzona do Condado do Tea, vendimar na adega Señorío de Rubiós, coñecer as súas instalacións e degustar tres dos seus viños Conde o Rías Baixas acompañados de aperitivos é un plan perfecto para a segunda fin de semana de setembro. Na subzona do Rosal será protagonista dunha experiencia de vendima na adega Terras Gauda, que convida a participar na recollida da uva, seguindo cada fase do proceso da elaboración dos viños de Rías Baixas, dende a viña ata a súa entrada na adega, degustando mostos e terminando coa cata de tres viños acompañados dun aperitivo. La ruta intenta en general promocionar todos los asociados, ¿no? Como sabéis, nosotros tenemos 50 bodegas dentro de la ruta del vino y normalmente lo que hacemos es ponemos a disposición de nuestros socios esta actividad y, bueno, han sido las bodegas seleccionadas porque fueron las que presentaron esa propuesta para esta actividad, ¿no? Pero de igual modo, en general, lo que queremos poner en valor es pues la vendimia en Rías Baixas, ¿no? Con palabras mayores. Van siempre acompañados, además de la guía oficial, van acompañados de personal de la bodega que le va explicando al detalle desde el momento en el que se recoge la uva en esa viña hasta el momento en el que llega a la bodega y todo ese proceso de selección, de depósitos y demás, hasta que llega a la botella, ¿no? Yo creo que es un proceso muy atractivo ver las bodegas en pleno funcionamiento y poner en valor pues esa vendimia de Rías Baixas, que es un espectáculo. A vendima na denominación de orixe Rías Baixas faise totalmente a man. O sistema de condución maioritario da uva tanto nas subzonas do Condado como do Rosal é a espaldeira, aínda que hai adegas que manteñen o sistema de emparrado, o maioritario tradicional na de Rías Baixas. Estas e outras moitas cuestións serán as que o visitante poderá gozar nos buses de vendima. Bueno, pues esta actividad está dirigida a todo el público en general, ¿no? Todas aquellas personas que quieran pasar una experiencia en torno al proceso de elaboración de nuestros vinos Rías Baixas, una media jornada, algo cómodo y fácil para el fin de semana, con la idea de eso, que se lleven una, bueno, que formen parte de esa vendimia de Rías Baixas, que lo disfruten de primera mano y que se conviertan en vendimiadores. Que todos aquellos gallegos que quieran participar, nosotros estaremos encantados, pero también todos esos turistas, ¿no? Ahora la temporada de verano se alarga más hasta septiembre, octubre, con la idea de que esos turistas internacionales que puedan estar en Rías Baixas en esta temporada puedan aprovechar de estas actividades enoturísticas. Probar a uva albariño, treixadura ou loureira directamente da parra, os mostos e ao final da visita degustar os viños da adega é a maneira de dar a benvida á vendima da Ruta do Viño Rías Baixas. Fertimón recomenda Armetil 50, o funxicida que protexe a viña dende o inicio. Armetil 50, o sistémico con maior rapidez de acción e poder curativo. Armetil 50, o funxicida adaptado ás nosas condicións climáticas. Armetil 50, olvídese do tempo. Se o recomenda Soaga e Fertimón, é bon. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Bodegas Martín Códax abre o seu viñedo de investigación de Perredondo a través de visitas guiadas nas que poder gozar da vendima de primeira man. Situado no corazón do Val do Salnés, este viñedo consolidouse como un dos proxectos de I+D vitícola máis relevantes de Galicia. Durante estas semanas poderá ser percorrido polos amantes do viño con interese na sustentabilidade, a innovación e o futuro do cultivo da vide. Dende a súa fundación en 2002, Perredondo foi o escenario onde Adegas décadas, Martín Códax desenvolveu os ensaios máis ambiciosos da súa historia, máis de 20 anos investigando novas formas de condución, variedades resistentes a enfermidades e uvas adaptadas ao cambio climático en colaboración con universidades, centros de investigación e adegas de todo o país. Agora, por primeira vez, o viñedo abre as súas portas ao público nun formato exclusivo de visitas guiadas polo equipo da adega. Os asistentes percorrerán distintas zonas experimentais, coñecerán os ensaios en curso e poderán participar da vendima que está se a levar a cabo na parcela, así como gozar dos viños elaborados a partir das súas uvas seleccionadas e un pequeno xantar, mentres gozan das excelentes vistas a todo o val. As visitas realizaránse durante as próximas semanas, o xoves, venres e sábado en horario de 11:30 e 5:30, con grupos reducidos e sempre mediante reserva previa na web de Martín Códax. Con esta iniciativa, Adegas Martín Códax quere reafirmar o seu liderado en innovación vitícola en Galicia e abrir, explican, unha porta ao coñecemento, o diálogo e o compromiso coa contorna. Perredondo deixa de ser así un espazo reservado á investigación interna para converterse nun punto de encontro entre ciencia, sustentabilidade e territorio. Unha oportunidade única para coñecer de preto como se cultiva o futuro do viño galego. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o funxicida sinérxico e sostible fronte ao mildeo da vide. É de Singenta. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. Zorbec Pinabel, el nuevo fungicida para el control eficaz del mildiu en el cultivo de la vid. Su novedosa familia química y su modo de acción sin resistencias cruzadas inexistentes hasta la fecha. La resistencia al lavado y sus propiedades sistémicas convierten a Zorbec Pinabel en una herramienta flexible y fácilmente integrable en cualquier estrategia de control. Distribuido por Soaga. Albariño Bouza do Rei. Elaborado con 100% uva albariña. Color pajizo amarillento de aspecto brillante, para disfrutar cada copa. Se presenta con un tacto suave, amplio de matices gustativos, sabroso y con muy buena carga frutal. El retronasal es persistente y fino. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición.